Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es miércoles 30 de octubre y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Varias instituciones guardaban un minuto de silencio por lo sucedido en Valencia. Por otra parte, les explicamos por qué esta ha sido la peor dana del siglo y cómo se produce. Y además, María Martínez asistía a un almuerzo informativo en Ourense para hablar de la Consellería de Infraestructuras. Comenzamos. Miembros de la Corporación Provincial se concentraban a las 12 de la mañana a las puertas de la Diputación de Ourense para guardar un minuto de silencio por las víctimas y desaparecidos en la peor dana en el Levante en lo que va de siglo. De hecho, el Gobierno ha declarado 3 días de luto oficial y Pedro Sánchez visitará Valencia mañana. La meteoróloga Susana Bayo nos explica cómo se produce una dana, por qué ha sido tan agresiva en esta ocasión y qué consecuencias podría tener para nuestro territorio. Durante estos días hemos sido testigos de las consecuencias tan dramáticas que ha tenido la dana, que sobre todo ha provocado precipitaciones muy intensas en el área mediterránea. Estamos hablando de puntos donde los acumulados han alcanzado más de 400 litros por metro cuadrado en apenas 24 horas y lugares que en tan solo una hora superaban los 100 litros por metro cuadrado. Pero, ¿qué es una dana? ¿Por qué se produce? Pues una dana es un embolsamiento de aire frío en altura. Por sí sola no debería producir esa cantidad de precipitaciones, pero se ha encontrado con el aliado perfecto. Este ha sido el mar Mediterráneo, un mar que durante este verano ha alcanzado un nuevo récord de temperatura media en las aguas superficiales, superando los 28 grados centígrados. Ese calor del mar Mediterráneo, esa advección de aire cálido sumado a ese embolsamiento de aire frío, ha provocado toda esa inestabilidad y toda esa intensidad de precipitación. Contábamos anteriormente con esos registros tan importantes. ¿Qué va a pasar con esa dana? Pues en la jornada del jueves esperamos que sobre todo afecte al suroeste peninsular, también a regiones de Extremadura y en concreto en Galicia y en la provincia de Ourense esperamos que el jueves podamos tener esos cielos más cubiertos y la probabilidad de alguna precipitación de carácter tormentoso. Para nada estamos hablando de precipitaciones de importancia. Para el viernes también podríamos tener algún chubasco de carácter tormentoso en la provincia de Ourense, sobre todo en zonas más de montaña, y ya en la jornada del sábado y en la del domingo tendríamos una situación prácticamente anticiclónica o con algún intervalo nuboso. Ya para la semana que viene, en concreto el lunes, ya esperamos que de nuevo nos visite una borrasca y ya retirará, tras la llegada de esa borrasca, pues ya retirará toda esa inestabilidad asociada a esa dana. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, destacou hoxe en Ourense que as medidas incluídas nos orzamentos 2025, nos que se triplica o presuposto para a construción de vivenda e se abordan modificacións lexislativas, permitirán alcanzar o obxectivo de duplicar o parque público de vivenda nesta lexislatura. María Martínez Allegue volveu reclamar a implicación do sector e das administracións para abordar todos os retos que se nos presentan e facelo de maneira efectiva. Ademais, participou no almorzo informativo promovido por Executive Forum, acompañada polo delegado territorial da Xunta, Manuel Pardo, e a directora xeral de Urbanismo, Encarna Rivas. Permítame que agradezca a Forum a oportunidade que se me brinda como conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructura de dar conta dos proxectos que temos en marcha e dos proxectos que imos realizar. Vimos de presentar os orzamentos para o ano 2025 que aprobaremos, que triplican o orzamento destinado á construción de vivenda pública, porque sabemos que é a principal demanda que ten hoxe en día a nosa sociedade, non só a nivel galego, sino tamén a nivel nacional. A conselleira quixo subliñar a aposta da Xunta en Ourense para impulsar vivenda e infraestructuras, materializada nos orzamentos para o próximo ano. E destacou que nos últimos días a consellería recibiu por rexistro novo PXOM para a súa tramitación e que están empezando co análise da documentación para axilizala o máximo posible. Explicaremos así as políticas de vivenda que temos, con ese incremento dos orzamentos, con esas modificaciones legislativas que acompañarán. para permitir ese duplicar o noso parque público de vivenda e tamén ese desenvolvemento de solo residencial que nos permita nun horizonte 2028 habilitar solo para a construción de 25.000 novas vivendas, tanto públicas como protexidas como vivendas libres. Daremos conta tamén das actuacións que temos previstas en materia de infraestructuras para vertebrar o noso territorio e desas necesarias conservación e mantenimento das nosas infraestructuras. Na cidade, o orzamento da Consellería incrementarase en máis dun 205% para poder acometer actuacións necesarias como a construción de vivenda de promoción pública en Cambedo da Raia por 8 millóns de euros, que neste momento está en proceso de contratación as obras dun edificio de 64 vivendas. Por outra banda, destínanse nos orzamentos 1 millón de euros aos novos accesos ao Chúo dende a Nacional 525. Outro millón o último tramo da obra da circunvalación este, que se executará en 2025, e 1,1 millón a continuación das sendas, coa da OU 402 en Reza. Construirase ademais o novo edificio que unificará todos os servicios do materno infantil do Hospital de Ourense que alcanza as infraestructuras. Quintuplicarase o orzamento para a mellora da seguridade viaria e actuacións en tramos de concentración de accidentes na provincia, con 2,7 millóns de euros. E a conservación e reforzo de firme das estradas autonómicas en Ourense sobe máis do 40% ata superar os 9 millóns en 2025. El barrio ourensano de 21 clama por su deterioro. En la parte noroeste de la ciudad se ubican gran parte de los barrios más pobres de la misma. O 21, Covadonga y Santa Teresita ocupan desde hace años los puestos más bajos en lo que a renta se refiere. Basta con darse un paseo por alguna de sus calles para entender muchos de los motivos que han provocado esta situación. La vida comercial en la zona es prácticamente nula. Esta se limita en gran parte a los bares, que se ven obligados a mantener sus precios congelados desde hace años para no perder clientela. La inversión en la zona es cuanto menos escasa. De hecho, la última construcción relevante en las últimas décadas llegó en 2020 con la apertura de un gran supermercado de 1.000 metros cuadrados. Y a pesar de suponer un cierto revulsivo para el barrio, se ha llevado por delante algunas tiendas de comercio local, como la situada a escasos metros en la Plaza 1000. Precisamente en este entorno hay varios ejemplos que evidencian el abandono de la zona. De la quincena de bajos comerciales que rodean sus bloques, solo 6 cuentan con actividad. Los jardines están descuidados y sin podar, y las fachadas repletas de grafitis, desconchones y grietas, que dan muestra de que el barrio lleva años conviviendo con el abandono de las instituciones. Por no haber, ya no hay ni asociación vecinal que pueda hacer frente al desamparo a través de sus reclamaciones. Su local social bajó la persiana hace más de una década por deudas del propietario y, a pesar de las múltiples reuniones con los sucesivos gobiernos locales, ningún alcalde ha mostrado interés por aportar una solución. El gobierno de Jácome condenado a pagar 815.000 euros al servicio de limpieza de Ourense. El juzgado del contencioso administrativo número 2 de Ourense ha condenado al Concello a abonar 815.428 euros a la empresa Ecoourense UTE, que se ocupa de la gestión de basuras en la ciudad con un contrato en precario, estimando así una reclamación de la empresa por un encarecimiento del servicio que llevaba 16 meses sin ser satisfecho y que el consistorio encabezado por Gonzalo Pérez Jácome había desestimado mediante el silencio administrativo. El contrato para la gestión de residuos sólidos urbanos caducó en abril de 2022, tras prestarse durante una década con contrato, pese a las reiteradas ocasiones en las que Ecoourense transmitió al gobierno municipal que quería cesar de prestar el servicio, mantuvo la recogida de basura reconociendo el carácter esencial de la prestación del servicio y basándose en el principio de continuidad de los servicios públicos, según recoge la propia sentencia del Tribunal ourensano. Durante el mismo periodo de tiempo, el Concello siguió abonando los pagos conforme a los términos del contrato ya expirado, lo que daba a entender una prórroga tácita. La empresa lleva 16 meses reclamando que los pagos se ajusten al coste real del servicio ante el silencio administrativo. La resolución judicial no solo da la razón a la empresa concesionaria, sino que obliga al Concello a hacerse cargo de las costas judiciales, valoradas en 700.000 euros más, y a pagar los intereses. Contra esta sentencia cabe establecer un recurso de apelación ante el Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A la resolución podrían seguir otras reclamaciones de diferentes concesionarias que pueden llegar a los 25 millones, según las estimaciones del órgano de xestión tributaria del Concello. La Universidad de Vigo convoca 131 plazas para renovar su profesorado. La institución académica acelera el proceso de renovación generacional de su personal de docencia. Inmersa de lleno en el proceso de relevo generacional de su plantel docente, la Universidad de Vigo convocará antes de final de año 131 plazas de profesorado, una considerable oferta en la que incluyen 30 plazas de catedrático, 30 de profesorado titular, 32 de profesorado permanente laboral y, de firmarse a tiempo el convenio del programa María Goiri con el Ministerio, 39 de ayudante doctor. Así lo confirmaba el rector Manuel Reigosa al Consello de Goberno durante una sesión en la que también se dio cuenta de la aprobación de los denominados contratos programa con los departamentos que permitirán la convocatoria de cerca de 200 plazas docentes desde 2025 a 2027. Fue una larga reunión en la que también se aprobó la convocatoria de las ayudas para la contratación de personal investigador predoctoral en formación asociado a los proyectos de generación de conocimientos 2023, la convocatoria de las ayudas para la contratación de personal investigador predoctoral en formación de la Universidad de Vigo, los requisitos y la selección de plazas en el marco del programa María Goiri, las unidades docentes seleccionadas para la salida de plazas del profesorado ayudante doctor en el contrato programa, las modificaciones en la normativa, procedimiento y efectos de evaluación de la actividad docente en la Universidad de Vigo y los cambios en la normativa de concurso de profesorado. La aprobación de todas estas medidas pretende marcar las líneas de futuro de la institución que, independientemente de quién gobierne, estarán definidas por la corresponsabilidad, el reequilibrio y el rejuvenecimiento del cuadro de personal. O Centro Residencial Docente de Ourense esforzouse en decorar as instalacións de Halloween. Mostrámosllo e aproveitamos para explicarlles que se fai aquí. Moitos descoñecen que en Ourense hai unha residencia non universitaria dependente da Xunta de Galicia. Trátase do Centro Residencial Docente situado á beira da Universidade Laboral. Os alumnos que non teñen bacharelato, FP ou Belas Artes na súa localidade poden solicitar o ingreso neste centro onde durmen, comen e fan vida. De feito, o 95% deles son becados e non pagan nada, é a Xunta quen se fai cargo de todos os gastos. Tamén facemos outro tipo de actividades, pois para que convivan entre eles, se relacionen e, bueno, que se atopen un poquiño cómodos en a casa. A maioría dos institutos, no, falamos antes que somos profesoras, eu non estou todos os anos aquí, depende de onde nos manden no concurso, e outros anos noutros institutos coméntoslle esa opción e a maioría dos centros non conocen esto, non saben que existe esta posibilidad. Aparte. Teñen toda a información na páxina web, de feito aparecen en todos os CRDs, que non son solo en Ourense, que hai tamén en Coruña, En Vigo. En Vigo. Son os tres que existen. Entonces, deben de presentar unha serie de solicitudes e tamén as súas notas de onde cursan o seu ciclo. Toda a decoración do centro realizárona os traballadores dos distintos servizos e tamén colaboraron os alumnos que se aloxan aquí. O obxectivo do centro é realizar un acompañamento dos estudantes, moitos deles menores de idade que están a realizar ciclos ou outro tipo de estudos non universitarios e que non son da cidade de Ourense. Aproveitando estas fechas, o que facemos o equipo educativo, pois, falar entre nós, ver un poquiño como vamos a organizalo e tamén pois, pedimos colaboración por parte, bueno, dos colaboradores, que en cada planta temos colaboradores para axudarnos un pouco con, en xeral, cas actividades que temos aquí e co que é a propia... Ui. <laughs> O que é a propia, pois, bueno, ai, a A propia relación que hai nas plantas, non? Entón, bueno, pois poñémonos de acordo con eles, buscamos actividades, animámolos a que participen, a que xoguen con nós e que, bueno, teñan un momento divertido e diferente, non? Que non solo sexa de casa, bueno, de CRD a clase e de clase a CRD e estudiar, non? Darlle un pouquiño así de animación e de vidilla. Ademais, realizan actividades para que todos se coñezan e confraternicen. Esta semana mesmo, ademais do concurso de portas, prepararon un escape room na biblioteca. Non só dormen aquí, senón que tamén teñen salas de estudos, de entretemento, ximnasio ou cinefórum, así como servizo médico. Para as familias tamén é unha vantaxe que haxa profesores no centro que os apoien nos momentos que máis o precisan. Estamos atentas ao que están estudiando, como están levando, se precisan axuda, pois intentamos tamén axudarlle nas clases, dándolle apoio emocional, psicolóxico, bueno, dentro do que nós podemos ofrecer. Moitas veces pois, o que facemos é falar con eles, ver que lles pasa, si están ben, si están contentos na habitación, si están contentos pois, no centro de estudios, poñémonos tamén en contacto cos tutores dos centros de estudios para ver un pouquiño a nivel académico pois, como van evolucionando, si precisan algunha axuda en algunha asignatura, algún módulo. Entón estamos un pouco pendientes a nivel xeral pois de todo, de que eles estean ben aquí. O Ribeiro marida os seus viños coa arte e coa música nunha nova edición de Cata Arte que se desenvolverá os días 14, 21 e 28 de novembro. O Consello Regulador do Ribeiro, en colaboración coa Deputación a través do Centro Cultural Marcos Valcárcel, promove un ano máis un proxecto de maridaxe dos seus viños coa arte e coa música, na que vai ser a 10ª edición de Cata Arte. Vencellar o mundo do viño co mundo da creatividade artística, facelo dentro dunha sala de exposicións, polo tanto, en medio dunha exposición, acompañado dunha actividade cultural complementaria, xeralmente era música, microteatro, humor, maxia, e que tamén tivese un complemento social. Todo o diñeiro que os asistentes aportaban como donacións iba dirixido cada ano a unha ONG. Faranse catas armonizadas con tres adegas que en este momento creo que aínda están por determinar. Sabemos que temos varias propostas, entonces temos que decidir cal das tres van a cubrir este acto. E as actuacións son de Los Camachuelos, Perrito Piloto e En Mala Hora. Esta iniciativa, altamente consolidada ao longo dos anos, desenvolverase os días 14, 21 e 28 de novembro. Esta iniciativa nos descubriu que esas tres cousas unidas pois que tiñan un valor moitísimo maior ao que sería facer cada unha das cousas por separado, non? Entón, a verdad que nos temos que felicitar por iso e ademais, tendo en conta que é unha nova razón para darnos os parabéns e para felicitarnos sobre esta iniciativa, tendo en conta esa vertiente solidaria que sempre tuvo tamén desde o principio. A novidade desta edición está en que o acceso será con entrada, cun prezo de 5 euros por sesión que se deberá adquirir a través do portal electrónico entradium.com, sendo un ano máis un evento solidario que destinará todo o diñeiro recadado a Aixiña. É dicir, eu creo que temos ese valor social e ese valor engadido de que no Centro Especial de Empleo pois o 76% da nosa plantilla ten unha discapacidade e ese traballo pois retorna socialmente pois en todos os ámbitos, non? Entonces, para nós figurar nunha actividade e que esa actividade encaixe, pois agradecidos, nada máis, non? Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.